O primeiro presidente da Argentina tiña raíces galegas. A historia de Bernardino Rivadavia non empezou en Buenos Aires, senón en Monforte de Lemos, onde naceu seu pai, Benito González Rivadavia, en 1747. 79 anos despois, o 8 de febreiro de 1826, Bernardino Rivadavia asumía como presidente da Argentina, o primeiro presidente das chamadas Provincias Unidas del Río de la Plata. Din os historiadores que os discursos de Benito, o pai, foron a primeira expresión do orgullo nacional argentino. Fixo carreira como abogado da audiencia e estivo presente nos momentos máis delicados da fin do dominio español. Bernardino, fillo e neto de orixinarios de Monforte, de Camariñas e tamén de Cádiz, loitou contra os británicos en 1806 no Tercio de Gallegos, un batallón de voluntarios de infantería que loitou contra os invasores ingleses e que estaba formado exclusivamente por persoas oriundas de Galicia. Como político, Bernardino Rivadavia impulsou reformas, apostou por un Estado moderno e pagou un prezo altísimo. A guerra co Brasil, a capitalidade de Buenos Aires, o rexeitamento do interior, todo acabou coa súa dimisión. Bernardino anunciou a súa renuncia en xuño de 1827. Nunca máis ocuparía un cargo público. E marchou. Exilio, soidade, perdas, silencio. Morreu en Cádiz, só, pedindo non volver nunca a Buenos Aires. Pero nin a súa derradeira palabra foron quen de cumprir. Hoxe descansa nun mausoleo no corazón da capital argentina contra a súa vontade. Nun país que o chegou a discutir, pero que non se entende sen o seu nome. A terceira avenida máis longa do mundo, a Avenida Rivadavia, de 35 km e unha numeración que chega ao 27.500, leva o seu nome. Hoxe todos os presidentes fan o seu primeiro retrato oficial no sillón de Rivadavia, un moble que en realidade nunca usou Bernardino Rivadavia. Detrás do seu nome tamén hai unha historia de emigración, unha historia con acento galego.